que de alguna forma sempre foi a religión, a versión cristiana da religión en Galicia, tamén actualmente, non? E probablemente ese paganismo non sexa moi diferente do paganismo xermánico, non? E probablemente por aí vayan algunha clase de tiros que poden explicar algunha cousa máis. Tamén a idea da emigración, aunque isto é máis recente, pode explicar a idea europea, pero a emigración a Europa é moi recentísima e non moi positiva. A emigración máis importante e que ten un produto históricamente máis consolidado é a americana, que ten pouco que ver con Europa, non? Iso xa me parece máis debatible. A religión como factor de unificación cos mundos xermánicos, probablemente, non? Aunque non haxa exactamente unha coincidencia étnica nese sentido, porque aquí hai máis factores non xermánicos no mundo rural, non? Pero o tipo de forma de vivir a religión no campo pode ser moi similar a un tipo de religión, a unha forma de vivencia media en Alemanha hai algúns anos, non? É moi probable que por aí vayan os tiros tamén. Hola, boa tarde. Foi interesante a súa exposición, mas eu penso que cae en algúns tópicos, non? Como, por exemplo, pode ser o de identificar a Comunidade Europea, o sea, a organización que agora chamase Mercado Común, primeiro foi Comunidade Económica Europea e todo isto, con Europa, non? Co concepto de Europa, que para min vai moito máis aló diso, non? Senón que a Comunidade Europea xurde como unhas alianzas económicas do grande capital que para min non ten que ver con ese co discurso antropoloxista, non? Que fixo vostede. Entón, para min iso é unha certa contradición. Iso de que Europa se reduce a Occidente tamén é discutible, non? Porque entón aí non inclui Europa do Leste, non inclui a grande cultura rusa. Quero que divague sobre todo iso. Empezando pola última, todo o que é de Urales para o Atlántico é oeste. O leste está para China, non? O sea que se incluiría os países do oeste europeo. Eso sí sería así. Cando se pensa en Occidente de Grecia, se pensa nesa división euroasiática, non? Entre o que vai ser Europa propiamente dita e Asia, non? Europa é Occidente, Asia é Oriente. Na primeira cuestión ten toda a razón, é dicir, non coincide Europa antropolóxica coa Europa administrativa moitas veces, pero bueno, hai unha coincidencia importante. Todos os que están son europeos, non están todos os europeos, pero todos os que están son todos os que están, non? Non están todos os que son, pero son todos os que están. A antropoloxía concrétase en solucións administrativas. Finalmente, Europa é a Unión Europea, o aparato que soporta hoxe a crise, por exemplo, non? Ahora, se eu tomo a licencia de coller o nivel antropolóxico, bueno, é porque me desenvolvo mellor aí tamén, non? Que no nivel administrativo do que coñezo menos e me sinto máis incómodo. E non vexo que haxa unha gran diferencia tampouco como para tomar algunhas precaucións, non? Bueno, pareceme que se pode falar con esta liberdade que eu falei sin maior problema entendéndonos, pero vamos, que esencialmente ten vostede a razón, sí. Señor Bouza, sobre
A primeira pregunta que lle fixo aquí a señorita sobre a emigración e sobre a estadística que comentou vostede fai un momento. Eu discrepo un pouquiño de usted en términos reais. Somos veciños de Cortegá dos dous, descubrí novas, non tiño o placer de conocelo. E non sei canto tempo leva usted fora da nosa terriña, máis ou menos, quanto tempo leva? Bueno, eu estou aquí todavía, tamén é certo. Nunca me funde todo, pero traballando fora de Madrid, eu me funde aquí no ano 69. No ano 69, xa fai moito tempo, moitos aniños. Bueno, no ano 69 había moita emigración, como vostede sabe, pero moita emigración a Europa sobre todo a Alemania en general, non? E creo que eso influiu moito no pobo, nos da baixo, en que teñamos un concepto de Europa un pouquiño máis elevado co resto. Por exemplo, que Cataluña, que non marchou nadie a traballar a Alemania, nin a Francia, nin a Holanda, nin a ningún lugar. E tanto é así que eu non teño moita familia que emigrou dos meus anos, máis ou menos, non? E nunca oín falar a nadie dos meus e dos meus veciños e dos meus coñecidos que falaran mal do tempo que votaron en Alemania, do tempo que votaron en Francia, do tempo que votaron en Suiza ou en Holanda. A ningunha vez. Iso que quere dicir? Que un montón de migrantes votan positivamente, aunque non comulgamos ou non somos partidarios de vivir como viven eles, e non queremos vivir como vivimos nós e retornamos, pero estamos moi agradecidos a todos esos países. Esa é a primeira pregunta. Tiña outra tamén. Usted falou moito de Grecia con respecto a Europa, os orígenes europeos, a filosofía, moitas cousas que nos aportaron. E, sin embargo, falou un pouquiño de Roma, dos romanos en sí. E creo que se Grecia aportou moitísimas cousas en medicina, en filosofía, en astronomía, en matemáticas, os romanos a Galicia aportáronos moito máis cousas prácticas. Por exemplo, aportáronos administrativamente unha forma de convivir administrativamente que nós non tiñamos. Aportáronos moneda, aportáronos unha serie de utensilios a Galicia profunda, ancestral, agrícola, que non tiñemos. E extrañame que non faga moita referencia o que é a Roma en sí, non? Que fixera moita referencia só a Grecia. Que me pode dicir deso, por favor? Non me tire da lingua que me paso aquí falando 4 horas, do que me di moi interesante, claro. Roma, hai que falar de Roma, tamén hai que falar de outras cousas, non? E Roma para Galicia foi moito máis interesante que Grecia, efectivamente, porque é máis moderna, e foi a que distribuiu o saber grego por Europa. Por lo tanto, aunque só sexa porque eran vos mandados, pois hai que celebralos, non? Non foron unha gran cultura científica, eran enxeñeiros, estaba ben, eran vos poetas, eran vos militares, pero non ten nada que ver con Grecia, non? Todo o que representa o avance romano en moitas cousas o levaron a Roma os sabios griegos, as escolas griegas, non? Que eran extraordinarias, escolas gregas. Por lo tanto, en ese sentido, non é comparable con Grecia, en ningún caso, non? Ora, a enxeñería civil, o dereito, esas cousas prácticas, como vostede di, as tiñan moi controladas, o facían moi ben, nos aportaron moitas cousas.
Os romanos aportaron moitas cousas a posteriori. É dicir, visto desde hoxe sempre pasa igual. Os colonizadores poden ser xulgados ben. No seu tempo non foron moi ben vistos aquí. De feito, fixeron grandes estragos en Galicia, tiveron moitos problemas para controlar o territorio. Cando o controlaban estaban empechados nas súas vilas amuralladas e non saían, é dicir, non foron ben vistos, eran conquistadores. Interesáballes as minas e todo o que pudera ser aproveitado pola metrópoli. De paso, traían estas outras cousas. Sempre aproveitase o bo, sempre non, pero algunhas veces, por exemplo, no caso dos romanos, sí. Entón, foron moi prácticos para Galicia. Tamén, para todas partes. En canto ao primeiro que dixo da emigración a Alemanha, non estou moi de acordo. Probablemente os recordos nosos teñen que ver coa nosa idade tamén. Se me pregunta que tal se vivía aquí no franquismo, por exemplo, eu a mellor algún día digo estupendamente, porque eu tiña 18 anos, 20 anos, eu, dende logo, era a miña xuventude primeira, non? E teño bons recordos, como non vou ter, pero iso non é o obxectivo, iso é a miña vivencia da miña propia idade, non? A Alemanha non foi unha gran experiencia, porque era unha migración moi dura, e non económicamente non moi prometedora, non había xa o mito do dourado que tiña América, era traballar e cobrar un soldo máis ou menos mellor que daqui, aforrar un pouco e volver. Non tiña grandeza como tiña da América. Da América iba un soñando, non? Probablemente. Pero logo, moitos lugares do Reino de España tiveron emigración máis que Galicia, non dan a media que da Galicia, ni moito menos, nas enquisas superior en aprecio europeo, non? Hai sitios importantísimos que deron moita emigración a Alemanha. O sea que ese non pode ser un factor importante, aunque seguramente en casos individuais será un factor, pero non explica, porque senón teria que ocurrir eso en todas partes que tiveron unha masa emigrante importante. A Alemanha non ocorre, só ocorre en Galicia. Por tanto, esa primeira parte teño que desmentila. A segunda non, estou de acordo cos romanos, carai, claro que trouxeron moitas cousas, debemos moitas cousas aos romanos, non? Iso sí, a un precio de sangue, É moi fácil decir, os romanos canto trouxeron, sí. Os romanos fixeron barbaridades aquí durante moito tempo e mantiveron un estado militar ao país durante moitos anos. É dicir, que non é tan fácil convivir con invasores. Logo, o paso dos anos os vai engrandecendo porque aportaron cousas. Iso hai que telo sempre en conta para xulgar como son as cousas, non? No seu momento, probablemente non lle fixo nin puñeteira gracia aos habitantes de aquí que vieran os romanos a expropiar as súas minas, a levar os seus viños, a levar as súas cousas, probablemente ninguna gracia. Hoxe sí nos fai gracia porque vemos que deixaron algunha cousa tamén, non? Señor Bouza, foi un placer escoitalo. O noso fantástico Cunqueiro, e o mismo Celso Emilio, fala que o fundamento dun pobo é a lingua e a terra. Co panorama que ti nos presentaxe hoxe de cara ao futuro e o que sabemos pola historia, non será que algún día o desaparecer a lingua, desaparecerá tamén a conciencia de ser pobo, non será que a rebelión nacionalista, entre comillas, galega, vasca, catalana, non será unha forma inconsciente de decir nós queremos ser como somos, aínda que iramos copiar as cousas boas de Alemania. Eu creo que no caso do País Vasco e Cataluña un maior europeísmo que hai tamén, máis lonxe do galego, máis lonxe está o galego, máis forte, ten que ver co nacionalismo, é dicir que Europa é unha forma de pontear o español, non? En o caso vasco e no caso catalán. Neso está claro. Se desaparece a lingua... Bueno, en Galicia faláronse moitas linguas, non? Hai restos claros de linguas antigas no galego actual, algunhas perdidas en todas partes, que se conservan só aquí, das linguas célticas, por exemplo, dos primeiros modos célticos de falar, probablemente, antes da consolidación dun idioma, o que logo sería a coiné gaélica, non? Por lo tanto, aquí faláronse moitas cousas. O galego é o idioma da invasión, o idioma romano, o idioma romance,
que se sobrepón sobre idiomas previos xermánicos. Boa parte das etimoloxías das vilas son xermánicas, hai algunhas escandalosamente xermánicas, é dicir, aquí no rural galego falouse, por caricaturizar un pouco as cousas, falouse alemán durante moitos anos, durante moitos centos de anos. Falouse antes linguas dese tipo que falaba e hoxe falase romance. Desaparecerá o galego actual? Que traerá isto como consecuencia? Mira, o euskera era un idioma prácticamente desaparecido. Cando os vascos retoman o tema nacionalista, reactivan a lingua vasca. Hoxe, o euskera é a única das tres lenguas non españolas, ou non españolas sí, pero non, en fin, que está no Estado español, a única que medra, viña de moi abaixo, é certo, e medra moi paseniño, é certo, pero medra. Todos os anos, piqui, dende hai moitos anos, sube o euskera, non? E eu que vou moito ali, comprobo continuamente os progresos do euskera na rúa, é moi importante. Ese é o mellor síntoma do euskera. É o único idioma neste momento que se pode considerar vivo, no sentido de que medra, porque sociolóxicamente só podemos considerar vivo o que está medrando, ou que se mantén ou está medrando, pero sobre todo o que está medrando. O catalán cae a gran velocidade, por certo. O galego aínda está caendo, a menos velocidade, pero está caendo. Bien, quero dicir con isto que a situación máis penosa, que era do euskera, conseguiu superala a través de un traballo, pois, político, filolóxico, un traballo de paciencia. Os vascos, falábamos antes dos alemáns, que raros son os alemáns, non? Pero os vascos tamén hai que darles de comer aparte, porque con todas as súas teimas que teñen e que nos parecen a veces un pouco así aloucados, os vascos teñen a mellor economía de España sen ningún problema, é dicir, que en plena crise, co terrorismo a tope, etc., eles sempre mantiveron a vanguarda da economía do Estado español, non? Sempre. E agora están recuperando o imposible, un idioma perdido, prácticamente perdido, que era o euskera. Bueno, aí hai que mirarse un pouco. O catalán o ten máis problemático, e nós o temos bastante máis problemático aínda. Pero hai unha parte da súa pregunta que non a entendín, non sei o que me quiso decir, me parece que non a contestei. Se me quere... Esa idea da invasión futura, no sentido que... Sí. Pois se deixamos que controle Europa plenamente, a potencia xermánica acaba con todo. Como a potencia inglesa acabará co castelán en América, é así. É dicir, o alemán é un idioma minoritario, pero ten unha tendencia crecente, como o vasco, como o euskera. É dicir, que o alemán, dende hai uns anos, empezou a medrar outra vez. Quen o está aprendendo? Europa. Todos a xuventude europea está empezando a reaprender o alemán porque saben que nesa área, na área que domina a Alemanha, onde se está a crear e se vai crear máis emprego e posibilidades económicas, non? Pasa como co chino, todo o mundo lle deu por aprender chino. Isto non é poesía pura, é unha necesidade. Eu teño alumnos na facultade que da noite a mañá se me acerca, Fermín, ímonos a China, van unha parella, mozo e moza, a China, coño, iso non é como ir a Padrón. Vamos a China, aí van, estamos aprendendo chino, dentro de 6 meses xa temos as bases, xa temos un contrato, vamos a China. É Alemanha, e tamén Brasil, aí aprenden galego, mira, están aprendendo brasileiro, que lle chaman. Portugués, galego, portugués, para irse a Brasil. Bueno, Alemanha se gaña esta guerra que nos ten agora económica nada máis, afortunadamente, evidentemente está impondo tamén os seus criterios culturais e lingüísticos. E dentro duns anos a xuventude terá que aprender alemán, como ora se aprende inglés, pero o inglés queda lonxe. E xa non conseguiu ser a coiné europea o inglés. Os alemáns presionaron fortemente para que esa presencia alemana fora potente, non? Por tanto, o alemán é un idioma necesario. E xa non te contestan se lle falas en inglés. Ou moitos non te contestan, sobre todo os empregadores.
Estás obrigado a falar alemán. Eles forzan para que fales alemán. Se ti dominas o inglés, que xa hai moitos xoves do Reino de España que saben falar inglés ben, veñen desesperados porque non lles contestan en inglés. Non aceptan que se fale no traballo ali inglés, só alemán. Por tanto, isto o teñen claro, non? O sea que así deso vai a cousa. Sí, é así o mundo, eu non sei onde vai parar, se falaremos todos alemán, eu xa non, pero vamos, os meus bisnetos, non sei, pero bueno, o mundo construíse así sempre, o mundo construíse a golpe de grandes procesos económicos, bueno, a capacidade de resistencia dun pobo é limitada sempre, non é difícil conservar, sí. Tendremos que admitir a desaparición das culturas, de certas culturas, que existiron na historia e desapareceron, non? Quedaron restos arqueolóxicos. Sí, home, restos arqueolóxicos, restos dos que lle gustaban ao psiquiatra Jung, no inconsciente colectivo, en fin, isto é un concepto un pouco raro. É dicir, quedan cousas que se poden constatar, como cando eu falo agora, digo, de onde ven a opinión pública positiva en Galicia, do Camiño de Santiago. Isto non deixa de ser unha hipótese moi especulativa. É tanto como dicir que a mensaxe cultural do Camiño de Santiago permanece hoxe aí na xente, non? E isto é moito dicir, pero eu quero pensar que é así, e ata que se poida comprobar máis fehacientemente, porque isto é comprobable, pasa que a nosa ciencia vai un pouco atrasada, pois ata que se poida comprobar eu o manexo como hipótese especulativa. Pero é probable que as cousas, moitas delas xa desapareceran para sempre, como desaparecen as especies, desapareceron os idiomas, desaparecen por centos anualmente os idiomas perdidos do Pacífico, das selvas amazónicas, de tal, de dos sitios, estes desaparecen continuamente. O galego non é un idioma selvático, pero cada vez parecese máis. Entón, temos ese problema de sair da selva, sair á civilización, que é o que teria que facer a nosa burguesía, sair da selva á civilización falando a súa lingua, pero isto non o fai aínda de forma significativa. E, polo tanto, como non o fai, a condena é moi viable, é dicir, é máis posible hoxe que desapareza o galego que se conserve un plazo significativo de anos, non? Entón, pois, neso estamos. Será capaz Galicia de manter algunhas das súas signas históricas de identidade, como a lingua? Neste momento non se pode ser moi optimista, aunque hai que seguir loitando con moita dureza, non? Pero non se pode ser moi optimista porque os datos son os que son, non? Ven algún trampeiro de vez en cando manipulando os datos para ver se lle saen. Non, mire, perdeuse o 40% de falantes galegos dentro dos anos 50 ou 60, o sea, nada, non lle dé a voltas ás contas que non saen, non? É dicir, se están caendo a toda velocidade e non se ve forma de atallalo porque sabemos por qué, máis ou menos, non? E a xente non está pola labor, ese é o problema, non? É dicir, cando falo do País Vasco que a xente quere recuperar o seu idioma, pero a xente de dereitas tamén, non só os aberchales, radicales, tal. Eso son un grupo relativamente pequeno de xente, agora non tan pequeno, pero todo un pobo detrás de un soño que é recuperar un bello idioma, darlle un novo sentido, modernizalo. Eso vende tamén, eles son bons vendedores, por exemplo, os vascos e os cataláns son bons vendedores, saben que iso vende. Aquí ainda non nos enteramos de que iso vende. Sí, moitas gracias, señor Fermín. Aquí. Sí, é boa terra que alimenta o lobo. Eu quería facerlle unha pregunta sinxela de todo, que supoño que vostede estará informado sobre eso. Galiza existía antes do Camiño de Santiago. Alemania existía antes do Camiño de Santiago. Francia e demais, non, chamadas de outro xeito, pero que fora como fora. Que cree usted que trouxe o Camiño de Santiago a Galicia? A influencia religiosa, influencia económica, influencia natural, ou algo deso, pode haberse. Home, en principio, as excusas hai que tomalas en serio, porque é o único que temos. Entón, o Camiño de Santiago foi vitalizado pola religión. A mitoloxía do Sartego, do apóstolo, foi moi eficiente nun momento crítico de Europa que había claros problemas de
de invasión ou de reestructuración do sur por parte dos árabes. Ou ben invasión, as dúas cousas había, ou ben unha toma de posicións máis potentes dentro do que logo sería España por parte dos que xa árabes que estaban aquí. Eso en Europa sabíase. Era unha amenaza non só para o que eran os reinos do norte, senón para toda Europa. Por lo tanto, o tema do sartego do apóstolo foi como unha campanada que chegou a todas partes, é dicir, Dios está con nosotros, como se di agora, non? E se Deus está con nós, pois podemos gañar esta dura guerra cos árabes, non? Bueno, o sartego xoga ese papel mobilizador, sobre todo, non? O Camiño de Santiago é moi importante neste sentido, como mobilizador de conciencias de cara a contar as historias da presión do sur sobre o norte, da presión árabe sobre o norte do país, dos reinos do norte, non? Esa é a excusa. Agora, sempre hai algo máis, non? Probablemente hai unha idea económica de Europa xa. É dicir, había que coñecer o que estaba pasando en todas partes. É dicir, antes dun movimento de desenvolvemento hai que saber que ocurre, non? Seguramente moitos daqueles peregrinos eran, como se diría, olleadores do que pasaba no sur, que posibilidades había, que se cultivaba, que facían nas terras, que xente era, en fin, todo era tamén un camiño de información, unha rede complexa de información, que se transmitía moi rapidamente, porque o ir e venir era relativamente rápido para a época. Foi un periódico da época, un medio de comunicación, o Camiño de Santiago, non? Tamén, por lo tanto, deu información precisa sobre as cousas nos reinos do norte de España, que eran tan decisivos para o conxunto de Europa, non? Eran a fronteira natural co sur, con África, a fronteira natural defendida a morte, porque eran os reinos en estado permanente de agitación militar contra as incursións árabes. Aquí chegaron a Galicia, deixaron povos enteiros co seu nome, aí pola parte de Alao de Pontevedra, aí saindo por Ourense, esta estrada, hai 3 ou 4 aldeiñas seguidas de nome árabe, non me acordo como se chaman. Caían, eles chegaban aquí, cando foi o de Santiago, o de Almanzor, facían o que logo van facer os nazis en Rusia e por aí, os blitz, dice, incursións moi rápidas, unha columna de exército, un corpo de exército moi entrenado, moi especializado, moi ben preparado e moi ben armado, que a toda velocidade pode chegar arrollando a calquera lugar, roubar o que sexa, dar un susto e sair zumbando por onde veu e volver tranquilo ao seu sitio, porque en principio sorprende e non hai capacidade de reacción. Isto é o que facían as forzas árabes sobre Santiago, por exemplo, cando chegaban ás portas de Galicia, sobre Lugo, ata o século XV estiveron ali nalgún castro asentados, a población árabe, non? Foron pasados a Coitelo unha noite, todos pobriños, non? Pero isto ocurriu no século XV. Os árabes tiveron unha gran presencia aquí nese sentido, non quedaron, porque non tiñan forza suficiente para estabilizar as súas conquistas. Unha cousa é chegar a un sitio e outra quedarse. Quedarse non podían facelo, pero chegaban, roubaban, levaban a xente, acarreaban as mozas, que era un negocio. Isto do secuestro das mozas, as vírgenes que levaban os árabes, medio un conto chino, é dicir, as señoras estas estaban negociadas desde aquí tamén, por certo. É dicir, que ti secuestras, eu vou te dicir a quen tens que secuestrar, que estes teñen moitos cartos. Ti os levas para o sur, e xa estamos en contacto, que eu os convenzo de que paguen, e xa, cando estén dispostos a pagar, baixo a buscar as rapazas e te levo os cartos e repartimos. Esta era a mecánica de moitas destas cousas. Bueno, os árabes estaban moi metidos. De saída de Galicia, os agarraban os paisanos ás veces, apresaban a unhas cantos e tal, iban quedando aquí, e moitos deles perdonaban a vida, les deixaban traballar o campo, e dabanlle nome, como estes que hai aquí preto de Pontevedra, e dabanlle nome, vivían aí, e hai unha forte beta árabe nos apelidos tamén, o Abu Sidi, que ten Abu Cide, un apelido moi galego,
etcétera, están aquí tamén. Non sei por que me enrollo eu, porque me gustan estes temas, pero me preguntabas eso que me preguntabas, non recordo, seguro que xo contestei. Ola, alguén quere facer alguna intervención máis? Se non, xa damos por rematada a sesión de tarde. Lembro vos que ás 8 da tarde haberá unha nova sesión da Semana Galega de Filosofía.